Agora cambiamos de asunto, son as 11:47 minutos da mañá, falamos de novas tecnoloxías, non, Xesús? Pois sí, Carlos, como todas as semanas imos falar de novas tecnoloxías e precisamente, como non, xa temos aquí ao noso convidado Marcus Fernández. Moi bons días. Bos días. Hola. Bueno, é editor, pertence á revista Código Cero e ademais é experto nestes temas, porque vostedes verán, vostedes sempre que nos ven pola tele, pois ven cousas como esta. A realizadora seguramente non lle gustará que eu esteamos usando isto, pero ven sempre ordenadores en todos os programas de televisión, en todas as casas, porque hoxe en día é imprescindible telo na casa. E dicindo iso, non lle descubrimos nada a ninguén, a non ser que estivese metido dentro dunha cova durante os últimos 10 anos. Pero as dúbidas e as incertezas chegan a hora de tirar da tarxeta para mercar un. Que ordenador nos convén? Pois a verdade, coa oferta que hai no mercado, vai a pregunta, quen sabe, ou mellor, quero dicir, moito máis sinxela a pregunta de responder do que parece. Bastaría con facer unha sinxela lista de pros e contras das necesidades que temos e como podemos resolvelas. Por exemplo, se van facer vostedes traballos con programas de textos, bases de datos sinxelas, pois tampouco necesitan moita cousa, pero se van editar fotos a boa calidade, vídeos ou tarefas máis complicadas, pois sí que seguramente necesitarían algo máis caro e máis potente. E logo chega a pregunta de formato portátil, ultraportátil, ordenador de mesa, pois imos tentar responder a todo isto con Marcus. E xa o saben, chámannos para calqueira cousa que se lles ofreza sobre tecnoloxías, que Marcus sabe disto moito, pero moito. Marcus, moi bons días. Bueno, que nos recomendas para un usuario medio? Que eu quero estar na casa, navegar por internet, facer 4 textos que teño que facer do traballo para o día seguinte. Que sei eu? Pouca cousa. Pouca cousa. Claro, é que precisamente elixir un ordenador é algo que depende moito das necesidades de cada un. Porque a xente tende a valerse de criterios como o deseño en vez de a utilidade que lle vai dar. E así, por exemplo, se puxo moi de moda o de mercar ordenadores portátiles para telos como se foran ordenadores de sobremesa, o sea, coller un portátil e poñelo na mesa e telo aí sempre enchufado a corrente. E iso non é para o que se diseñaron os ordenadores portátiles. A parte que un ordenador portátil está moi limitado porque ten unha pantalla relativamente cativa e logo ten unhas capacidades de ampliación reducidas. E así, se nós non temos pensado levar o ordenador dun lugar a outro, cómprenos mercar un sobremesa e dentro dos sobremesas temos xa moitas gamas. Xa non hai solo o típico cunha torre enorme, que ao final colocamos un monitor ao lado, teclado e rato, senón que agora temos tantos de torre enorme, que son os que quererían os usuarios máis avanzados para poder ter moita capacidade de disco, gravadoras de DVD e outro tipo de cosas que lle poden ir incluindo, e tamén hai outros sistemas máis compactos e incluso o que lle chaman agora todo en un, que son ordenadores que están todo metido dentro da mesma pantalla. Sí, que son unha pasada. Tes unha pantalla que colocas na mesa, enchufas un rato e un teclado e xa tes o ordenador completo, polo que ainda ocupa menos que un portátil. Pero bueno, que esa pantalla, hai que dicir que tamén ten un certo tamaño, non? Ten un certo tamaño, hai nas incluso de 15 polgadas, hai nas pequeniñas, pero o normal é tender a 19 polgadas e incluso hai algún que chega ás 24, co que xa temos un pedazo pantallón. E os modelos máis avanzados, que aí xa o prezo sube un pouquiño, teñen pantalla táctil dentro destas dimensións, o que permite pasar as fotos coa man, facer zoom cos dedos. Bueno, falamos dunha chea de novidades, pero supoño que isto hai que pagarlo. Sí, teñen prezo. A verdade é que os todo en un normais, grazas aos últimos avances que houve, xa teñen uns prezos reducidos e agora os sabería a partir de 500 euros, polo que xa non son uns prezos exaxerados como cando había antes que había que falar de ordenadores de 1000 euros e demais. Agora están máis contidos os prezos e no resto de sobremesas tamén anda a cousa polo mesmo estilo. O que ten é que temos que pensar tamén no feito de que se mercamos un ordenador de sobremesa cun monitor independente, podemos actualizar o monitor, ainda que merquemos ao principio cun cativo, pois máis adiante, gracias agora a cousas como a alta definición, podemos poñernos ao día e mercar un trebello grande e ademais incluso existe a posibilidade de adquirir un monitor que teña incluído un televisor con TDT no mesmo cacharro, que está moi ben, por exemplo, no caso dun dormitorio dun mozo, que así evita ter varios dispositivos. E isto é o último, isto que estamos mostrando agora, que sai na página web de Gizmodo, isto é un libro ordenador, prácticamente, un caderno, case, non? Isto é un prototipo que veñen de revelar, que está traballando Microsoft nel, que chaman Courier, e que nun principio é coller 2 ordenadores con pantalla táctil e pegalos como se fora un libro,
E iso podería sustituir o que son os sistemas de libro electrónico, podería servir para ler libros, pero tamén serviría como un ordenador de escritorio. Incluso se pode amosar un teclado virtual na pantalla e escribir como se estivésemos dun... Pero, Marcus, realmente é necesario isto? Isto, polo menos... Para o consumidor medio, é un concepto que lanzan para é o aí. escéptico do No, escéptico non son, ademais, Este gustan tipo de moito este tema, pero... Microsoft xa intentou vender varias veces o que é o concepto do tablet PC, o sea, un ordenador que ten unha pantalla táctil e nunca lle funcionou. Mesmo intentou cunha mesa táctil... A xente non está demandando isto. Eles o que están facendo é lanzar produtos e ver se algún cola. Cando vexen que tiña éxito é como o fenómeno do iPhone. O iPhone o lanzaron ás tolas e ao final funcionou e agora todos os teléfonos móviles están empezando a meter pantallas táctiles. Pois cos ordenadores pasa un pouco o mesmo. Van probando e así a xente ve un pouco que hai. Oye, que cosa que che digo de escéptico non como algo negativo, senón como... Pero é que simplemente nestas cousas o mellor, e seguramente os consumidores, e máis nestes tempos que non andamos sobrados de cartos, estean buscando máis a practicidade, ou deberían buscar máis a practicidade que un produto que vai a servir para 100.000 cousas e vayan a utilizar unha ou dúas. É precisamente polo que hai a revolución agora nos ordenadores portátiles, porque a xente cansou de andar levando ordenadores portátiles que pesan máis de 3 kilos, que aparte hai que levar moitas veces un transformador, un rato, e todo nun maletín, e ao final acabamos cargando con 5 kilos de ordenador, e iso o que levou é que a xente empezara a atender o que lle chaman agora ultraportátiles, que son equipos moito máis reducidos, dun peso que anda aproximadamente polo kilo 200, kilo e medio, como os que tedes vos enriba da mesa. Sí, precisamente iba a decir agora, se non saben vostedes o que é un ultraportátil, presten atención a nosa mesa porque temos tres. Temos tres. Eso é o que nos fai falta, nada máis. Teñen o básico para poder andar pola internet, poder escribir un texto e principalmente poder levar por aí adiante, porque pesan pouco e ademais tenden a ter baterías de moi longa duración. Hai algún modelo que incluso sobrepasa 7 horas de autonomía, polo que, se o pensamos ben, incluso un rapaz para a universidade podería levar o equipo para tomar apuntes porque non precisaría unha toma de corrente para recargar a súa batería. Pero bueno, isto tamén teñen unhas limitacións, non? Porque moitos non teñen nin para o CD ou para o DVD. Sí, normalmente non teñen unidade de DVD porque non fai falta. A maioría da xente, de feito, no ordenador de sobremesa, agas que seña para ver unha película, non utilizan o DVD prácticamente para nada. Entón, coas memorias USB hoxe podemos facer prácticamente todo. E logo, a principal característica limitadora é a pantalla, que é moi cativa. É para un uso prolongado e incómodo. Pero se pode combinar incluso cunha pantalla externa. Unha persoa pode mercar un ultraportátil e despois na casa enchufalo a un monitor grande para poder estar máis horas diante del. Claro, acontece que houve moita xente que comprou os 3 ultraportátiles e logo, polo prezo, non? Porque era moi atractivo comercialmente, dicías, tío, isto sae por nada, por 2 patacóns, e despois chegaban as sorpresas desagradables neste caso. Claro, é que iso foi o feito de estar mal aconsellado, porque merca un equipo sen guiarse na necesidade que ten del, e así compras o que non debes, porque o ultraportátil ten unha limitación de procesador, de memoria, de velocidade, que acaba non podendo sustituir totalmente a un ordenador de sobremesa. Así agora hai xente que aposta por ter un portátil grande e moi potente, e en cambio hai outra que prefire mercar un ordenador de sobremesa bo que pode actualizar e aparte un ultraportátil para levar aí adiante. Todo depende das necesidades de cada un. Se unha persoa viaxa moito ou non, pois compensaralle un xeito ou outro. Para os estudantes normalmente compensa o ordenador portátil un poquinho potente, porque así teñen o mesmo equipo durante a semana, que da fin de semana, pero en cambio, para un usuario que teña un domicilio fixo, compensa de ter un bo ordenador na casa e despois un ultraportátil para levar por aí cando precise. E logo, Marcus, hai que falar tamén das posibilidades multimedia. Hai moita xente cada vez máis que están pregando ou as videoconsolas de última xeración ou mesmo os vellos ordenadores de sobremesa que teñen pola casa actualizándose un pouco para enchufar a tele, non? Si, algún día podemos explicar un poquinho todos os truquiños que hai para enchufar, porque a verdade é que hai moitas maneiras de conectar. Pero vamos, quero dicir, para nese caso de usuarios, que tamén hai bastantes, que lle podemos recomendar? Por unha parte, os portátiles potentes agora xa empezan a incorporar as propias tomas de alta definición para poder enchufar os televisores modernos e poder ver as películas e series sen problema, pero recoméndase máis utilizar ordenadores de sobremesa configurados co que lle chaman media center, xa orientados aos contidos multimedia, cuns programiñas que fan moi doado o manejo dos contidos e poder utilizar un mesmo mando a distancia para poder cambiar entre as películas, os nosas cancións, as nosas fotografías. Que fácil non lo pos sempre, Marcus. A verdade, estas cousas son tan complicadas. Recomendaríamos algún programiña co que vai ser todo moito máis doado do que parece. E que